O 5 de abril, celébranse eleccións ao Parlamento de Galicia. Se ese día non podes participar, lembra que podes votar por correo. Tes ata o 26 de marzo para solicitar a documentación en calquera oficina de correos. Cando a recibas no teu domicilio, cúbrea e poderás enviála por correo certificado ata o 1 de abril. Se tes algunha dúbida, podes informarte no teléfono gratuito 900-825-520 ou na páxina web www.eleccionsgalicia2020.gal. 5 de abril. Eleccións ao Parlamento de Galicia.